pasar. Coque salto, fillo de... Sí, sí, sí. Catarina, ven ahí. Vale, que me va a matar. Vale. Joder, tío. Me ganchó, tío. Puto asco, tío. Putada. Vale. Teño que quedarse un sí. Joder. ¿Qué cona fue? Chócate ahí, tío. Cuidado, Cata, no sé dónde está, Casi lo mata, chaval. Uf. Otra vez, chaval. Qué rollo que tengo combo seguido, tío. Joder. Sí, eso puede ser. Me gancha desde ahí, tío. Este sabe sojar, Pues ahí ponía que era bronce, pero sí, puede ser que sepa. Como está reventando bicho. Tienes que pensar que más nivel vaya a haber, que seguro, porque es flex.
Pero ¿cómo coño pushea tan rápido, puto campeón? Bueno, pues nada, eu máis non podo indicar. Non sei para que vos peleades, que vos ten polo... Bueno, perfecto. Pues nada, tío, seguille dando kills, home. Tonto do cu. Perfecto, tío. Menuda axuda de mierda, tú.
Merda, matou-me. Merda. Bueno. Ocho, dime que me ven a gankear. Non ganquea, se pira, venme Wukong. Me mata, eu estou flipando. Así hai moita xente. Xa, é que me marca se está baixo a torre, imbécil. Non ves, o mismo fixo ahora. Marca e non ve. Non sei para que marca. Aparte non teño ulti. A tomar polo culo tua puta torre, puta. Que coño fan, tío. Estos de bot invadindo aí. Nah, esta xente é tonta perdida, tío. De verdad. Polo cu, tío. Estou rodeado de putos inútiles. Pero que cojones van a invadir aí, tío? É que eu de verdad non entendo nada. Que cojones lle van facilitar a vida a esa xente? Hijos de puta, tío, de verdad. A darlle 2 kills a Catarina e por aquí non pasan nunca. Que puto sida de xente. Claro que sí, joder. Claro que sí. Ahora aparece aquí un puto cucón. Mais outro que se todos. Sí, sí, tamén. Me da igual, é que son unha basura esta xente. Van ao Drake. Que o fagan, eu non penso ir. Non, eu tampouco. A mí mataron, non me están axudando nada, que lles den polo cu. A min choca de 21 que flipaste.
Non polo cu. Pero que fai o CC este tirándose a este, macho, de verdad. Que imbécil. Ay, Dios. Vale, tiré el motor. Que se nota moito que son premade, ó. Está xogando solo power de bot. Este é o malo das flex tamén, Ah, E a xente xoga pos seus coleguillas e tomar polo cu, dalle exactamente igual. A partida, exactamente igual todo. Hai un puto ADC aquí, media hora e ti pensas que ven alguén. Ele va aquí media puta hora a media vida, tío. E como non teño flash, pois tampouco podo tirarme. Ten sanguinaria, non? Ah, non? Non recupera tanta vida. Se non ves que está todo o rato un bote, que é unha pasada do tío. O do chogate este de mierda. Ai, que se non ven nadie, non podo facer nada. non sei onde está este. Vaquearía, vai ti saber, aquí non está. Vale, está aquí. Que aburrimiento, tío. Que puto aburrimiento. Non podo avanzar porque... Jaja, corto Jovac. Por flipado. Moi ben, para que me quita kill, me cago en Dios. Bah, en fin. Volve a estar aquí o carry. Buah, buah, que os jodemos. Ah, Guau. macho, onde vive. Morreu, morreu. Está. Veña, veña. 3 mortos, Hai que tirar torres. Eu tengo que ir a base. Sí. Bueno, pues vamos. O malo que non hai... E de Que quedalle moito. 30 segundos. É demasiado. Non é por el. Nese tempo vaqueo. Bueno, espera. No. Tío, pero por que non están aquí, tío? De verdad.
Pero por que non están? Se está vendo que se está metendo. É un macho, tío, que dan polo cua. Están aí. No, Están no, aí. no, paso. Wukong estaba morto, tío, e ni Dios ven. É que non entendo os guiris estes. Van por un xión que é un tancazo. Nah, teño Vamos 2000 de ouro. Teño 2000 de ouro, paso. Que dicen Vamos por a aí? isto. Ou a cal. Eu non podo. Teño 2000 de ouro. Estaba morto o jungla, non veñen, pues, bueno. Ahora van morrer eles. Non sei, é que podes a xogar ese objetivo agora. En fin. Ganámoslo nós, Sí, porque lle axudei a esta, que senón... Guau, que os matamos a todos. Este está morto, Oh, vale. Pero non era boa idea, non era a mellor das ideas, vamos. Pero fixemos o Drake, joder. Xa, joder, pero porque son malísimos, pero que en realidad... Hostia, pero si estamos levantando a partida que antes nos mataron a todos, tío. Foi boa, tío. Pero non, da igual, tiñan que haber feito outra cosa. Pero que matamos a 4, tío. Xa, porque saliu, pero non era a mellor idea. Vale, A mellor idea tiñan que esperar, joder, tiñamos a visión ganada e meternos Vamos a aí. Xa, porque saliu ben, pero non era a mellor idea, joder. A mellor idea era esperar, Hostia. facer unha falsa, digamos, poñernos aí como se fóramos ou estuveramos facendo dragón e esperalos, porque non tiñan visión. O que primeiro que se meta morre, non entendes? Pa que vamos a poñernos a... Vale, da igual, tío. Claro, unha trampa, joder, é que sei o que se fai. O sea, é que aquí generas desventaxa. Se ti tes unha trampa nun sitio no que sabes que non están, que non teñen visión, o primeiro que se meta... Hai que ir Sí, ao top. xa estou indo. O primeiro que se meta pa chequear o dragón está muerto, sabes? É que é así de fácil. Además eu co ulti. Joder, é que eso é de gratis, tú. Queren vaquear estes, Vale. Non sei, eu estou un tope. A ver si fajo que non vaqueen. Merda. Eu estou en top, que estaba aquí o carry. Este foise. Está Catarina por mí. Aquí o top. Eu piro, Non sei que fai o top. Non. Eu tamén pirarei. Pero bueno, puxei, agora están facendo naxos, vale, vou aí entonces. Non chego xa, nin hostias. Uf, será malla de espinas. A toca a teja, chaval. Si non toca a teja, chaval. Mellor, ou? Vou vaquear. Vai salir o Drake, Bueno, pues entonces habrá que ir controlar a zona. Hai dous en top. Eu vou puxar. Un EZ ben escapa. Veñen, Si das axuda ao EZ, eu vou ir coa Miss Fortúnica. Ven o outro, o de top, pa aquí. Joder, tío.
Dalle, dalle. Vamos a seguir. Collín que Sigue, tú sigue, vas sigue, solear. que falta... Vale, sí, sí, está ben, está ben. Quedan moitos. Verdad. Toma esto. Pasa que ahora salen os outros, cuidado. Merda, matáronme. No, no, corre, corre. Sa- Vámonos, vámonos. Vamos a top. Sí, pero xa tiramos a torre, está ben. Eu vou a top. A Vai. puxar. Que eu non corro tanto. Cuidado, No, cuidado que teña el, que ainda lle tiro un... Bueno, no. Vámonos, vámonos, vámonos. No. Non me dei ido. É moi lento o personaje. Ah, corremos. Bueno, Bora, tiramos vale, a sí, torre, que máis quere. Xa, pero bueno. Mira como saqué, chaval. Pero da igual, mentras nos matan a nós, tiran bot, non sei se te das cuenta. Tengo que se recuperan as putas torres, tío. Xa, Soy justo. bueno. Pero mentras nos mataron a nós, aparte de que tiramos a torre, estos poideron tirar todo bot, tío. O malo ahora é que ahora sale Catarina, claro, é o malo. Creo rentable. Sí. Non sei cantas veces morreu xa o Xion ese. Bueno, quedaron sin base casi. Eu creo que morrer por tirar unha torre merece a pena, A non ser que deas Sí. 1000 de ouro. A ver, se das 1000 de ouro igual no, pero... O típico shutdown ese fuerte. Escoita, en 2 minutos varón. Sí, vou facer a visión de aquí, Non teño nada máis que facer tampouco. Que foi ese ruido? Objetivo? Hai que guardar aí. Como? Objetivo desaparecerá pronto. Que objetivo? Puxo objetivo desaparecerá pronto, non sei que será. Roubo ya junglas e eso. Si é que agora pode facer calquera cousa. Buah, vanme cachar. No, joder, que te van cachar. É que estás... O sea, xa sei que che leva tempo, pero... Quen pita peligro aí? Joder! Non lle din dao. Bueno, acabouse, creo. Acabouse. Boa. Anda cerca de acabar. Boa. Está pesadillo, Sion, tío, de verdad. Aí está. Puta Buah, pesadillo, chaval, Sion. que asco. Que puto asco damos, chaval. Buah, a clave está en que temos que descargar tensión nun xogo de hostias. Matando zombies. No, eu creo que é tamén suerte, creo eu. Cadroullas está. No, pero, hostia, van 3 seguidas. Rollo descargar a ira que temos no outro xogo. Despois vir aquí máis templados. Pode ser, pero eu te... Xogaron ben os outros tamén, Tes que dar cuenta deso. Sobre todo o Carry. Meteu moito daño. Pero aquí, escoita, a min o Atrox me estaba metendo unha panadeira, Pode ser, ao principio, porque se fallas algunha E cousa ou agora? tal. Nah, pero Atos era maluco, Por iso. Oístes, Sí, era o que mellor iba, deles, prácticamente. pero foi o que peor xogou. Buah. A mellor foi Catarina, Catarina. Sí, a Catarina foi a mellor. Sí. O que pasa é que Catarina con a ultimiña iba a tomar polo cu, sabes? Pois puxaronme en plata 3.
Sí, porque se estabas en oro 3 ou oro 2, normalmente quítanche unha división No, está inteira. oro 1. Bueno, pero é por eso, quítanche unha división inteira. Sempre pasa, E se estás en esmeralda, poñente platino. E se estás en platino, poñente en oro. A non ser que xogas moi mal e te poñan en plata, pero... Escoita, xogamos unha solo Q. Se queres, sí. Sí, porque aquí, a ver, subeu o nivel, Sí, claro, o sea, sempre pasa. Que queres ir Queres top ou xogar, top? queres ir top ou así? Uf, moita gana de ir top non teño, pero bueno, se ti queres ir support, vou. No. Queres ir suporte? Prefiero ir support antes que top agora. Vale, pois vamos así. Veña. Espera un momento. Déxame que quero pillar algún top novo, tío. Porque non teño moitos nesta cuenta. Vale, vale.